O Grove e Sanxenxo camiñan xuntos na súa transformación en destino turístico intelixente. Canda a Mancomunidade do Salnés buscan coñecer mellor os potenciais visitantes, recorrendo a distintos elementos tecnolóxicos que aporten información sobre o perfil do turista. Con este proxecto que estamos facendo? Estamos tendo unha mellor situación para a toma de decisións. Cando tomamos unha decisión que repercute nos ciudadanos tanto do Grove como de Sanxenxo, é mellor ter este tipo de ferramentas porque acertaremos seguramente máis que o que estamos facendo nestes momentos con menos ferramentas. Trátase dun proxecto pioneiro en Galicia que incorpora todos os avances tecnolóxicos posibles cun único obxectivo: mellorar a oferta turística de Sanxenxo e o Grove. E mellorar a través dunha ferramenta que hoxe en día está de moda e de que todos falamos e que Sanxenxo e o Grove xa pensamos no ano 2018, que foi cando iniciamos este proceso e este proxecto, que é a intelixencia artificial. O cerebro do proxecto é unha plataforma digital que para o usuario traducirase nunha ampliación de servizos como Wi-Fi, unha mellora no control de afluencias praias e mesmo unha aplicación turística. Vamos a ter unha aplicación móvil turística, vale, donde o plantexamento é dar información aos visitantes, vale, pero tamén recoller información de que os visitantes están consultando o que están vendo, para o que decíamos antes, ¿no? Tratar de ter máis información precisamente destas persoas que nos están visitando. Tamén contempla a creación dun servizo de alugueiro de bicicletas e un sistema de aparcadoiros intelixentes. Vai a controlar determinadas zonas, determinados parkings, vale, para ver o número de coches que entran, coches que salen, existencia de disponibilidade de plazas, vale, e vai a dar esa información en determinadas pantallas ou puntos de acceso a, pues, por exemplo, neste caso a Sanxenxo e o propio Grove. A previsión é que no verán de 2022 parte deste servizo xa estean á disposición dos visitantes. Para os dous alcaldes trátase dun proxecto clave que precisa dunha estrategia conxunta. O Grove e Sanxenxo están condenados a entenderse polo ben de todos e creo que nos está indo moi ben e debemos de seguir esa línea. Creo que isto é un exemplo que os estamos presentando aquí, un exemplo de que colaborando dúas administracións, en este sentido as administracións locais, se poden sacar proxectos como que hoxe estamos presentando. O proxecto presentado pola Mancomunidade do Salnés foi un dos seleccionados por Red.es, entidade que depende do Ministerio de Economía. Conta cun investimento total de 1,5 millón de euros.